vin a Cataluña porque cando me casei, meus sogros estiveron en Buenos Aires. E o meu home tamén estiveron en Buenos Aires algúns anos. A miña sogra aprendeu en Buenos Aires a fazer ñocres porque había moita xente de Italia. Esta é unha comida italiana. A parte dos ñocres, a miña sogra facía máis comidas moitas de italianas. Facía granelós, facía tallarines, facía moitas comidas que tiñan parte de Italia. Máis dos tallarís, había que amasala, bueno, con fariña, o huevo, o mantequilla, esas cousas. E despois estirábase, como se pode facer unha empanada. Estirábase ben enterediña, e despois cortabas en tiras, máis ou menos como a sopa. E puñase así que da coviña sola estirada nunha fuente, nunha cura, e levábamoslo ao río a secarse. Cando estaba secado, seco, facíamoslo como a sopa, facíamoslo con unha salsa, facíamoslo nun caldo como sopa, un pouco de mantequilla e un pouco de aceite e agua, facíamos unha sopa así con tallarines, ou facíamoslos solos, cociámoslos, escorríamoslos e botámoslos en unhas salas. Estaba acostumbrada a esas comidas raras, pero como era tan voluntaria para seguir aprendendo cousas, pois eu dixen que me gustaron e gustaron, e seguimos comendo cando os facíamos. Teño que dicir que os seguín facendo como fixo ela. E que ela que era moi económica, e que gastaba o normal, o necesario, pero que non era gastadora, era moi boa persona, pero moi aforradora. E xa chamábase Concepción, e era moi buena, moi traballadora, facendo de comer e bebidixaba. Daquelas marchaba moita xente para fora, para Buenos Aires, moita. E eles tamén viñeron á casa, despois marcharon outra vez para Buenos Aires, e pois putouse a guerra, e era para volver todos para lá, e veu a guerra, e o meu sogro non pudo marchar porque lle tocaba ir á guerra, porque xa pasaba do tempo, pero se tocaba, se tiña que ir á guerra, non podía, non deixaron marchar para Buenos Aires. E quedou o meu home, o meu sogro, quedarme aquí. A miña sogra marchou para Buenos Aires, e estou lá 3 anos, ou unha cousa, e cando viñan no barco, que antes non había avión, e viñan no barco, e foi o barco a pique, e quedoulle a roupa que tiña ao lombo, non máis. Quedouse co que tiña ao lombo, o resto quedou todo no mar. Un bol de roupas, cartos, cousas, pero seguiron facendo pola vida aquí, e seguiron aquí, hasta que cando morreu ela, nos seguimos aquí todos. Pois eu tive un fillo, teño, estou moi contenta con ela, coa familia que ten, teño 2 netos, e ten unha muller moi buena, moi contenta, toda a familia, estou contenta de toda. Canto marchaba moito para Buenos Aires, porque marcharon os irmãos do meu, eran 7, marcharon todos a Buenos Aires, os irmãos do meu sogro. E tamén os irmãos da miña sogra eran 6, e todos estiveron en Buenos Aires. Viñan a Galicia cando podían, pero todos ganaron a vida en Buenos Aires para poder vivir aquí, que non tiñan que comer, non? E así va a vida, como se pudo. Pola miña familia, meu abuelo tamén estivo en Buenos Aires moitos anos. E aquí os veciños, daqui da parroquia de San Martiño, marcharon, boa maioría foi de Buenos Aires. Uns volveron, outros non, outros non. E así era a vida, había que tirar para diante, porque daqueles había moita pobreza, moita necesidade, e a xente que quería ganar, tiña que ir a un sitio onde ganar, pero en Buenos Aires daqueles estaba moi ben. Tiña moito onde ganar, e foi onde ganaron para comprar isto que temos agora aquí, e isto, ganaron eles en Buenos Aires. Miraron por necesidade, porque daqueles eran moitos irmãos, e había pouco nas casas. E o que quería facer algo pola vida, tiña que salir a un sitio onde houbera traballo, e pagaran, porque aquí non había quen pagar. Aquí se algún viña a traballar, era pola comida, además. O meu sogro chamábase Bienvenido. E en Buenos Aires traballou de taxista. E a miña sogra traballaba limpiando nas casas. Meus sogros compartían piso con outra familia. Eles tiñan unha habitación direita á cociña e a pasillo, porque eles estaban ganando, pero se pagaban máis que ganaban, non se pagaba nada. E así compartían piso os outros,
traballei máis ben. Pois mandaronlle os cartos aos pais deles, pero era unha finca que era aquí ao lado da casa. E pois, cando viñeron, traían diñeiro, moitos cartos, e foi cando compraron a casa aquí onde estamos, e compraron fincas, e fixeron moito pola vida, cos cartos que trouxeron dos anos, que aquí non se ganaba nada, non había maneira. Miña sogra era de Pontevedra, pertencía a Pontevedra. E eu non conocía esa familia para nada. Non conocía para nada. Despois, pola miña sogra, viñan ver aquí a miña sogra, a familia dela, a irmá deles, esas cousas. E foi cando os conocí, pero eles seguían en Pontevedra e eu aquí, porque eu non salín daqui do mente de Taboada, moi raro que salira. Algún día que tiña unha irmá casada en Lugo, e íbamos á festa dela, a Lugo. Pero pois outra viaxe nunca salín de aquí. Aquí ao Ayuntamiento, ao Ayuntamiento do lado, que é o Monterroso, tamén ia á feira, pero por aí adiante non anduve nada. Sempre traballando, o que era a aldea, facíamos todo, os que estábamos na casa, facíamos todo o que había que fazer na casa. Íamos un día para as familias, para os meus irmãos, os meus tíos, que elas estaban. Porque hoxe teño 87 anos, pero isto foi cando eu tiña 25, 30 anos, era cando facía esas cousas. A feta cambiou moito, porque agora hai máis abundancia nas cousas, agora hai polo todo ano, agora hai coixo todo ano, para facer a salsa, facemos un guiso de coelho, de salsa, ou de polo, ou de carne de becerro. Canto non matábamos o becerro, que mataba antes un becerro. E antes eran as cousas moito máis necesitadas, pero íbamos vivindo. Pois non é que viñeran pendiente para ver a receta, pero que estaba na casa, tiñamos moitas familias, irmãos, sobrinhos, o día que faltaba fácil, os podíanos facer. Escribían, pero despois facían a maneira deles, como fixen. Verlo facer e despois facelo como fai o que fixo. Eu, como escribir a receta, nunca escribín, porque eu vía facer e seguía facendo como vía facer, pero era todo de... nunca pensei nada, nunca medín nada, facía todo de memoria. A miña familia, que teño un fillo, a nora, e 2 netos. Este non saben facer, pero é de memoria do que me viron facer a min, que non é que escribí. Tiñalo a todos a que non quixo, pero como dicir escribir, eu non escribín a nada. É que antes os homens na casa traballaban un pouco, porque tiñan moito que facer fora. Pero agora o meu fillo, a nora, meus netos, fan de comer como a min, fan os ñocres, fan de todo, como eu, tamén fan eles. Antes as cociñas e as casas non estaban como agora, todo está todo ben ordenado, todo bon, pero antes a cociña facíase con leña, o lume facíase con leña, chamábamos a lareira, non había estas cociñas que hai agora, que agora son de ferro, cociñas eléctricas. Hoxe está isto moi cambiado, moitas cousas máis modernas que antes, hai moitos máis pratos tamén que antes, agora a xente gana e come do que pode. Agora forra tempo, porque antes tínhamos que para facer o xantar unha muller na casa todo o día, porque había que facer o leite, a bola, quentar a lareira, facer a masa a bola, que era o que había, pan e cal de leite. E agora faz uns huevos, faz uns bistés, que antes non había un bisté nas aldeas. E, hoxe está todo moito máis moderno, é todo mellor, e vives o mellor. Un tifón libertario, unha fábula real, un tesouro submarino.